Este vídeo contén spoilers sinalizados da primeira tempada de The Owl House. Moi boas, eu son Manuel Lexuan González e esta é a miña canle. No vídeo de hoxe quería falar de dous personaxes cuxa relación levanta moitas dúbidas e incógnitas e desperta bastante curiosidade e un pouco de indignación entre a comunidade da serie The Owl House. Falemos sobre a relación entre Amity Blythe e Lilith Clover. Todo o que me coñece sabe que eu son un gran fan de The Owl House, a Casa da Coruxa en galego. E grazas a que enganchei coa serie xusto cando acababa de rematar a primeira tempada, puiden vivir o fenómeno fan. Si que non puiden asistir a algúns dos eventos da primeira tempada, como Grom, por exemplo, pero si que puiden vivir todo o hype pola segunda temporada, a xente facendo fanfics, facendo fanarts, facendo teorías de que podría pasar. E logo, cando comezou a sair a segunda, pois puiden vivir tamén todo iso. Cada vez que saía un novo capítulo, que se filtraba unha nova información, que Disney soltaba unha sinopse dun capítulo, puiden vivir a fanbase de primeira man e ver, pois, as opinións da xente sobre a serie, sobre os ships, sobre os personaxes, sobre as relacións entre os distintos personaxes que non entren dentro da categoría de ship. E hai unha relación entre todas, hai unha relación entre personaxes que a comunidade lle choca bastante. A relación entre Amity e Lilith é unha relación bastante extraña, porque vista dentro da serie prácticamente non ten ningunha presenza. Creo que apenas terán unha ou dúas conversacións, se é que as teñen. A súa relación establecese única e exclusivamente no capítulo no que se introduce a Lilith, en Covention. E nese capítulo establecese que Amity é unha das aprendices, das protexidas de Lilith. De feito, é a súa aprendiz máis aventaxada, a mellor de todos os aprendices, de todas as aprendices que Lilith ten. Pero logo en ningún momento vemos iso reflectido en nada na serie. Amity aparece moitas outras veces, Lilith unhas poucas máis, pero en ningún momento teñen ningún tipo de relación, ni sequera cando Lilith vai logo na segunda temporada a Owl House. E isto ao fanbase chócalle, porque non son só dous personaxes moi importantes dentro do esquema da serie, tamén son dous personaxes moi queridos pola comunidade. Entón, claro, é bastante habitual, ou polo menos non é extraño, encontrar fanarts, ou mellor algún fanfic, sobre todo varios fancomics e cousas así, na que exploran máis en profundidade a relación entre estes dous personaxes. Entón, ante esta situación, cabe preguntarse, por que en The Owl House se molestan en establecer unha relación entre estes dous personaxes si ao final non lle sacan ningún tipo de partido? A resposta a esa pregunta é que, en realidade, a relación entre Amity e Lilith non achega nada, nin está pensada para achegarnos prácticamente ninguna información sobre os dous personaxes, senón que máis ben é unha relación que achega información sobre a relación entre Lilith e Ida. Deixademe explicar isto un pouquiño máis en detalle. Para comezar, e xa antes de poñernos en análisis extrañas de cousas que ocorren en capítulos, nun Ask Me Anything, se non me equivoco, en Twitter, Dana Terres deixou claro que a relación entre Amity e Lilith era unha relación puramente transaccional. Lilith é a líder do Emperor's Coven, o aquelarre do emperador, e polo tanto ten a obriga ou a responsabilidade de adestrar as novas xeracións das elites para que se convirtan en bruxos e bruxas dignas de liderar a sociedade e manter, pois, o sistema de covens e ese sistema
clasista e tan tal que mantén o emperador Velos. Amity é filla dunha familia moi influinte e, pois, como vemos na segunda temporada, sucios burgueses. Forma parte da elite social. A súa familia ten bastantes contactos e influencia en toda a sociedade. E seus pais, polo tanto, como os cabróns que son, como vemos ao longo das 2 temporadas, pois queren que a súa filla teña a mellor educación dentro da elite, que sexa a mellor, que sexa unha líder que este por enriba dos demais. Casa bastante os intereses que poden ter neste caso Amity e Lilith. Lilith ten que adestrar as novas xeracións e Amity, polo menos no momento no que actúa como protexida de Lilith, pois ten que chegar a unhas expectativas de ser do mellor do mellor. Repito o que dixo Dana Terres, é unha relación transaccional. Lilith ten que adestrar as novas xeracións de bruxas e a elite, neste caso Amity, pois busca esa ensinanza superior e ese prestixio adicional de ser adestrada por unha das maiores figuras de autoridade de todo o territorio. Pero, ademais disto que, por suposto, está presente na serie, aparte de ser confirmado pola autora, tamén hai outro motivo, outra cousa, outro dato que nos achega á relación entre Amity e Lilith. Non se trata só dunha relación transaccional que nos fala, pois, do rol de Lilith na sociedade e das expectativas que os Blythe puxeron na súa filla menor, en Amity. Trátase de algo que vai máis alá. En Convention vemos que a relación entre Amity e Lilith está feita para reflectir a relación entre Luz e Ida. Son dúas aprendices de bruxa que teñen, pois, como mentoras unhas das bruxas máis poderosas que existen. E, por si non era suficiente, esas dúas bruxas son irmás. Pero este paralelismo non sirve, como un podería supoñer, para comparar esa relación transaccional entre Amity e Lilith coa relación paternofilial ou maternofilial que teñen Luz e Ida, porque sí, Luz é aprendiz de Ida, pero tamén teñen un pouco esta relación nai-filla, aínda que nese momento aínda se está desenvolvendo e xoga un rol máis importante en posteriores capítulos conforme avanza a tempada. Non, ese paralelismo non sirve para comparar as dúas parellas de estudante-mentor, senón que sirve para o contrario. Non se está intentando comparar a relación entre Amity e Lilith coa relación entre Luz e Ida. Ese paralelismo está intentando comparar a relación de Amity con Luz coa relación que ten Lilith con Ida. Conforme vai avanzando a serie, vemos como a relación entre Amity e Luz mellora. Empezan moi mal, sendo prácticamente inimigas irreconciliables, pero van aumentando a súa relación, vanse comprendendo mellor a unha a outra, pasan a ser boas amigas, ata que finalmente Lumity confirme. Vemos como as dúas rapazas vanse volvendo máis próximas e vanse comprendendo mellor a unha a outra. Vemos como Luz é un cacho de pan e Amity está disposta a cambiar. Ten unha actitude completa e absolutamente tóxica cando empeza a serie, pero é un personaxe que, no fondo, non ten maldade e está disposto a cambiar e a ser mellor persoa e tamén, por suposto, mellor bruxa. A súa relación, Lumity, é unha relación baseada na comprensión, en comprender o outro, en deixar de lado o propio ego, é o arco que ten Amity ao longo de toda a serie. Mellorar por causa de Luz, porque Luz é unha persoa que lle amosou bondade sincera. E Amity, que non é mala persoa, e quere mellorar, e quere ser mellor persoa, acepta e melloran xuntas. En cambio, Ida e Lilith... creo que todos vimos Agony of a Witch. Mentres que Luz é un cacho de pan,
Ida é un espírito libre e é a pura definición de chaotic good ou chaotic neutral. Non é mala persoa, pero é un desastre, fai o que lle dá a gana e lía pardísima sempre. En cambio, Lilith ten como moitas expectativas en riba dela desde sempre, igual que Amity, pero o enfoque que toma é completa e absolutamente diferente. Mentres que Amity, cando ve frustradas as súas expectativas, digamos, ou as expectativas que a xente pon en riba dela, e lle tenden a man, pois, a acepta e intenta, pois, mellorar, abrirse máis, recoñece que tratou mala a Luz ao principio, ao longo de varios capítulos, e logo, pois, está máis disposta a cambiar. Lilith, bueno, a ver, spoilers, por si hai alguén vendo este vídeo que non pise a serie, spoilers do final da primeira tempada, foi quen maldiciu a Ida. E con isto non quero dicir que Lilith non se preocupe por Ida, ou que non teña que ao final ten pois, ese arco de redención, tal, non sei que logo na segunda temporada se desenvolve máis e é un personaxe que é realmente moi interesante. Lilith non é mala persoa, pero si, é iso, é o que dixen antes, son dúas parellas, dous grupos moi opostos. Por un lado, Luz e Amity intentan aceptarse a unha a outra. Luz, pois iso, é máis boa do que é caótica, e Amity é capaz de ver iso e aceptar esa bondade e, pois, relaxarse máis diante de Luz ou non ser tan elitista ou iso. Pero, polo outro lado, o ser Ida máis caótica do que é boa persoa e o ter Lilith tamén moitas expectativas en riba dela, pois, bueno, en lugar de ser como Amity, que está disposta a deixar soltar as súas expectativas, convírtese nunha persoa capaz de todo por gañar. De feito, no propio Convention vemos cal é a diferenza principal que radica entre as dúas parellas. Por un lado, aínda que os dous grupos están facendo trampa, Luz e Amity non queren facer trampa. Luz evita en todo momento, impide que Amity sexa ferida polas trampas que colocou Ida, e Amity, cando se enteira de que estivo facendo trampa por culpa de Lilith, bloquease e fuxe, escapa, e ao final as dúas rapazas falan e máis ou menos arreglan as súas diferenzas. Mentres que Ida e Lilith, bueno, Ida fai trampas de forma bastante aberta, recoñece yo a Luz directamente, e Lilith, nun foreshadowing bastante interesante e en certo xeito bastante ben camuflado, fai todo o que ten que facer ou está disposta a chegar a calquera extremo, incluso o extremo de utilizar a súa propia alumna para gañarlle a Ida. Ida está axudando a Luz para que Luz gañe, pero Lilith está o facendo por ela mesma e está utilizando a Amity. Non hai color. Nese momento, en Convention, vemos que Amity, pois iso, aínda que ten moita presión en riba, en realidade é boa persoa, é un ser humano ou unha bruxa, xa me entendedes, pero, en cambio, Lilith é unha persoa ata certo punto incluso maquiavélica, podríamos dicir, non exactamente maquiavélica, pero sí que está disposta a calquera cousa por gañar, por cumplir esas expectativas que se poñen sobre ela. A Amity esas expectativas frustranlle e repercútenlle psicolóxica e socialmente, pero a Lilith esas expectativas consúmena e a levan, sendo un pouco maniqueos, polo camiño do mal e por ser prácticamente a vilán da tempada, tendo en conta que o Emperador Velos só aparece nos dous últimos capítulos e é Lilith quen aparece de forma máis opositora, en maior ou menor medida, pero de forma bastante opositora. Recapitulando, para ir pechando xa o vídeo. De que sirve ou que nos achega a relación entre
Amity e Lilith. Dinos algo sobre a relación que teñen elas dúas? Non. A relación entre Amity e Lilith achéganos información sobre como se comportan os dous personaxes de cara aos seus arcos no futuro da serie. Non nos fala nada sobre a relación que teñen elas dúas como personaxes, que é prácticamente nula. Por parte de Amity, fálanos sobre como vai ser a súa relación con Luz e como vai mellorar. Por parte de Lilith, fálanos ou anticípanos o feito de que foi a propia Lilith quen maldiciu a Ida fai non sei cantos anos atrás solo para gañar un estúpido combate, un estúpido duelo do que ademais Ida se ia rendir. Non nos falan sobre a relación entre elas, sen que non que nos fala sobre os seus arcos, sobre a súa relación con outros personaxes. E nada, ata aquí todo o que eu quería dicir. Espero que se entendese o que estaba intentando transmitir. Pode que sexa un pouco evidente, pero ao mesmo tempo tampouco vin a ninguén sinalalo nas cousas que estean vendo da fanbase de The Owl House. Entón, pois bueno, si queres que alguén faga algo, fai ti mesmo, supoño, non? E nada, iso, eu non teño moito máis que dicir, así que despídome xa. Non sin antes lembrar, pois, o de sempre. Se queredes ver máis vídeos e tal, pois suscribidevos, dadelle a campanita esa que está por aí, creo que sigue funcionando. Si queredes, pois ter unha notificación cando subo un novo vídeo, dadelle o like se vos gustou, deixade un comentario, se queredes o comentario sempre é un feedback moi interesante, e pois bueno, contádeme pois que vos parece o vídeo, que vos parece The Owl House víscera, teñdeslle curiosidade, e espero que non estivesedes vendo este vídeo sin ter visto antes a serie, porque vos acabo de meter un par de spoilers bastante interesantes. Entón, iso, nada, xa me contaredes, e xa me diredes, e eu, pois, polo pronto, despídome ata o próximo vídeo. Chao!